Pero máis destacado da comparecencia de hoxe foi que o alcalde anunciou un ambicioso plan de formación, o denominado Ribeira Academy, un plan de formación online gratuito, coa maior oferta de cursos na comarca, con máis de 20 materias diferentes, que van dende a xestión comercial á industria alimentaria, pasando pola programación e sistemas ou tamén a sanidade, entre outros. Porque hoxe xa podo anunciar que mañán día 1 a partir das 0 horas xa estará a posibilidade de inscribirse gratuitamente 1000 ribeirenses nos cursos que vamos a ofertar. 88 cursos diferentes, 20 materias diferentes, nas que un poderá realizado durante 3 meses online as 24 horas do día. Serán máis de 20 materias diferentes que van dende a xestión comercial e o marketing á industria alimentaria, pasando pola programación de sistemas ou a sanidade, entre outros. Cursos de cantidad de modalidades que eu creo que veñen a servir precisamente a todo este sector que ahora está no paro, porque a pretensión é que cando acabe isto teñamos a posibilidade de estar máis formados, de que o noso negocio este máis preparado e que calquer turbulencia sanitaria como a que ahora nos está afectando, pois que o comercio sea quen de ter outras posibilidades que ahora non ten para subsistir. Os únicos dous requisitos para poder beneficiarse destes dous cursos serán ser maior de 16 anos e estar empadroado no municipio. Toda a información sobre o dito plan de formación e as particularidades desta oferta formativa poderán consultarse a partir de mañá de forma detallada na web ribeira.academy.